Ola, eu son Aarón, o director da compañía. Hoxe vamos presentar unha ópera que fixemos entre os cursos de quinto e sexto. LOA significa la ópera como vehículo de aprendizaje. É un proxecto educativo no que unha clase, durante un curso, forma unha compañía de ópera. Os alumnos e alumnas organízanse por equipos, como escritores, intérpretes, compositores, iluminadores, e crean unha ópera desde cero. Traballamos entre toda a clase con moito esforzo. Comezamos fortalecendo o grupo e traballando retos e dinámicas. Tiñamos que superarnos cada día e traballar en equipo para conseguir sair adiante. Decidimos o nome da compañía, o logotipo, fixemos os diálogos, creamos a música, os decorados, o vestiario, a iluminación. Todo isto feito por nós mesmos. Sempre tiñamos algo que facer, e se acabamos, tiñamos que botarlle a man aos nosos compañeros. Aprendemos a traballar en equipo e reforzar a nosa amizade. Estivemos poñendo ganas e esforzo para acabar o noso traballo. Algunas veces teníamos que poñer todos a cabeza a pensar para poder sair adiante. Traballamos en equipo facendo todo o que pidemos e, finalmente, o conseguimos. Gustounos moito facer esta ópera, foi unha experiencia moi bonita, espero que algún día vos podades facer o mesmo. A nosa compañía chamase Yunadachis, que é unha mestura das dúas palabras xaponesas Tomadachis, que significa amigos, e Yunaitideu, que significa unidos. Porque Yunadachi significa amigos unidos. A nosa ópera ten como tema principal a mentira e a tese, ás veces a mentira piadosa non sempre é boa. Chegou o momento, sen máis que dicir, a compañía de ópera Yunadachis presenta O que a mentira levou. Que ben, eu tampouco, é algo que deteste.
verdade que non. Ti sempre andas metidas en pelexos en mojitos. E a mí nunca me gustaron. Sempre soupeches. Pero podo cambiar. Sei demasiado tarde, non? Adeus. Que faste aquí? Nada, pasaba por aquí. Dando unha volta. E empezas un pouco triste. Que tes? E a ti non te importa? Por que non falas así? Foi a grosella. Aria, fíxame revisar. Déxame tranquila, non teño ganas de falar con ninguén. Xa sei por que estás triste, porque saibas que Aria prefere a mí. Déxame en paz, non te sabes, non quero conflitos. Aria, prefere a mí. Sois moito máis guapa, boa, fago todo ben, a prefere que a ti. Iso é mentira, marcha de aquí. Pois non quero máis marchar, pois é moito maior que a ti, e non te atreves máis a era.
escoitei que houber unha pelea no parque. Que diches algo? Nada de nada. Seguro! Onte dixesme que estabas no parque. Algo verías. Bueno, pero eran os rapaces que non coñecemos. Vale, quedo máis tranquila, porque Claudita me foi no parque. Pensei que igual, pero bueno, a ela non lle gustan os conflitos. Non te preocupes. E Paco, por que marchará? El saberá algo. Él tampouco sabe nada. ¡Paco! De que? Onte houve unha pelea no parque. Xosé díxeme que non os coñecía. Hola, Claudia. Soube conte tiveches unha pelea con Emma no parque. Xa sabías que non me gustaban os conflitos. Non quero saber nada máis de ti. Pero... Chao. Xosé, xa che vale. Pensei que eras o meu amigo. Non che perdoaría esta mentira. Veña, José, imos para casa.
Mira, deberías ir falar con ela. Está aí, soa. E además parece unha actriz. Irei a disculparme, espero que me perdoe. Hola, Aria. Sinto moito. Non era a miña intención. Sei que te fixen dano, perdóame. Estou decepcionada. Non me esperaba isto de ti. Por favor, perdóame. Non o fixen con mala intención. Eu só quería que non levaras un desgusto e protexerte. Protexerme de que? Do que pasou. E como pretendías protexerme? Vivindo nunha mentira? Sabía que cando te decatara esta peleza que te ibas a poner moi triste, xa que ti pensabas que a Claudia non lle gustaban os conflitos. E claro, Claudia tamén é a miña amiga, non quería que vos enfadaras. O que fixeces estivo mal. Xa sabías que non me gustaban os conflitos. E ademais, deixei a Emma por iso. Por favor, perdóame, non volverá a pasar. Prometo que nunca máis volveré a mentir. Ai, eu só que Xosé está moi arrepentido. Xa aprendeu a veces contar unha pequena mentira. Non entra en malas consecuencias. Vale, perdote, pero que non volva a pasar, porque senón non te perdoarei. Igual podemos ser amigas. Genial, me encantaría. Espero que vos gustara a nosa ópera. Toda a actuación foi representada polos nosos actores e actrices Marco, Iván, Icía, Isabela e Carmen.
Fontriada, interpretada por Eiden, Caleb, Alejandro. Todo isto foi escrito por Antón e Pablo. As encargadas do maquillaxe e o vestiario foron Daniela, Paula e Nerea. Os que cambiaban as luces foron Roberto e Abraham. Os que apareceron nas sombras para cambiar a escenografía foron Hugo e Lucas. As creadoras e repartidoras dos folletos e a atención ao público son Antía e Leyelí. As persoas que fixeron a documentación e o vídeo final foron Nuria, Yasiri e Eri. A regidora da compañía é Melania. E por último eu, o director Aarón. Queremos agradecer ás profesoras que nos guiaron e axudaron cando máis o necesitábamos, aos traballadores do Pazo da Cultura pola súa disposición, especialmente a Rubén, que atendeunos e axudounos a solucionar moitas dúbidas. Estamos moi agradecidos pola súa disposición e pola colaboración neste proxecto. E, por suposto, a toda a xente que está aquí vendo a nosa ópera, alumnado profesional do noso cole, familias e o Colexio de Esteiro. Esperamos que vos gustara moito e disfrutarades tanto con ela como nos disfrutamos facendo. Deixámosvos cun vídeo realizado polos nosos documentaristas que mostra un pouco do proceso da creación da ópera. Grazas!
facer os folletos e as invitacións? Os folletos é un pouco difícil de facelos, depende de onde os fagas. En ordenador, a man, nunha tablet e tamén na aplicación. As invitacións tamén son un pouco difíciles, xa que hai que facer moitas con diferentes estilos. Gastedes moito en escribir as cancións e os actos? As cancións non nos levou moito, aunque sí que nos levou un borroto, porque eran moitas cancións e só recibíamos a axuda dos músicos, que tampouco son tantos. Entón, sí que nos levou un pouco, pero non menos. Tampouco tardamos moito en facer os actos, porque xa que o fixemos a partir de resumos. Entón era moito máis fácil. Moi difícil crear o escenario? A verdade é que non é moi difícil, pero precisamos moita xente, porque son grandes, son moitos. Como meu compañero eu creo que estamos facendo un moi bo traballo e espero que sigamos así hasta o día de hoy. A verdade é que o meu compañero ten razón. Os escenarios son moi grandes e necesitamos moito. Os pareceu difícil coordinar as luces co guión? Sí, máis ou menos, porque cando entra unha persoa e cando sai outra é difícil poner as luces. Se o meu compañero ten razón, xa que é bastante difícil. É difícil maquillar os intérpretes, vestidos e facerlles o peiteado? Non é nada difícil maquillar os intérpretes porque facemos maquillajes máis sinxelos e fáciles. O vestimento tampouco é moi difícil porque as roupas as ten eles ou os seus compañeros algo similares. Os peiteados tampouco son moi difíciles. Elegimos peiteados moi fáciles e simples. Sentidevos estresados por o traballo que tedes? Mais ou menos, porque ás veces hai cousas máis fáciles e a veces non. Como, por exemplo, a recollida de firmas ou cando falta alguén, teño que restituir algo. Al principio sí que sentía moi estresado, pero agora que non teño outro traballo, pues moi mellor. É moi difícil aprender as partituras, facerlas, cantas veces practicades? Ao principio, aprendelas costounos un pouco, pero ao cabo do tempo de 2 ou 3 veces xa aprendemos. Facelas foi máis sincero, porque solamente escribir as letras, que as veces riman, e tamén serían rituales. Normalmente fago, pero tamén solo facelo, caler Practicar as cancións, cando as facemos, primeiro as vamos practicando un pouco, con aviso unha, 2 ou 3 veces, pero logo xa chamamos os intérpretes para practicar con eles a entonación e as entradas. Que opiñades sobre falar ao público? Os da vergoña? Falar aí ao público non, pero cantar sí. A mí dame vergoña, porque, a ver, os diálogos non me dan tanta vergoña, pero cantar diante de moitas caras sí. Me dame vergoña sobre todo cantar. Bueno, pois a min é un pouco máis o mesmo. A min cantar dame bastante vergoña, me poñome moi nervioso, pero logo decir os diálogos que teño que decir, tanta vergoña non me dá. Pois a min non me teño de moita vergoña. Igual se me equivoco, pero... Nós somos os documentalistas, queremos deixarvos unhas temas falsas. Para que vexades a parte divertida de novo.
escoitear? Non, pero non é moi difícil porque facemos unha clase moi sincera. Gracias a Loba aprendimos que los dos somos nós. Gracias a Loba aprendimos a traballar en equipo. Gracias a Loba aprendimos con Loba xa aprendimos o que é ser lesbiana. Gracias a Loba aprendimos o que é sufrir e facernos de música. Gracias a Loba aprendí a tocar o piano. Gracias a Loba aprendí a tocar os timbais e os sonidos. Gracias a Loba sabemos superar el control. Aprendimos moitas cosas novas. Perdimos a vergonha. Gracias a Loba xa non teño tanta vergonha. Reforzamos a nosa amizade. Gracias a Loba a meus amigos e máis. Gracias a Loba levamos o mejor. Aprendí que non teño tanta vergonha falar en público. A traballar en grupo. En Loba divertímonos e aprendimos moitas cousas. Gracias a Loba perdín a vergoña. Gracias a Loba aprendimos que é o compañerismo. Gracias a Loba nos levamos moito mellor. Averiguamos o traballo que ten detrás unha obra de teatro. Logo ensinamos a traballar xuntos. Aprendimos a respetarnos mutuamente. E agora somos mellores compañeros.